Debater sobre o uso que se lle dá aos lugares de memoria asociados aos perpetradores, aos ditadores, é o normal, non é a excepción. En este senso, eu xa cando estábamos mergullados no proceso de recuperación do Pazo de Meirás e que a súa titularidade pasara a ser pública, xa advertía de que despois ia vir a disputa sobre que uso lle dar, ou que usos en plural lle dar, e que iso ia ser probablemente o que máis enerxía ia consumir, porque contra dos Franco vivíamos todos mellor, é dicir, había, digamos, unha certa unanimidade en conseguir a titularidade pública de se ben, pero a partir de aí pois hai sensibilidades moi diferentes, non? Eu xa teño expresado a miña postura, penso que dentro desas dúas posturas que hai, que aparentemente son pouco conciliáveis, uns que pretenden converter o Pazo de Meirás nunha sorte de grande casa de escritora europea adicada a Emilia Pardo Bazán, que efectivamente foi quen fixo construir as primeiras torres de Meirás, é o propietario orixinal do predio, e que considera que o que debe primar na resignificación do Pazo de Meirás a súa condición de lugar de ditador, é dicir, de lugar de memoria vencellado o que foi o franquismo e a súa figura máxima, Francisco Franco, na miña opinión, non son dous usos irreconciliáveis. É dicir, existe un denominador común que é o encontro en valores democráticos, pódese facer unha leitura de Meirás entre diversas perspectivas, e dentro dos usos a darlle, que haberá un uso como lugar de memoria, cunha exposición permanente, visitas guiadas, etc., pero un uso máis ou menos utilitario de todo o que son os xardíns, de todo o que, digamos, a finca, que é enorme. Haberá tamén un uso para os investigadores, é dicir, ali podese crear efectivamente un centro de estudos, teremos que ver que orientación dalle ese centro de estudos. En ese centro de estudos poden ter acollida tanto os estudos sobre ditaduras, sobre cultura de paz, cun concepto bastante amplo e abranquente, e, por suposto, tamén sobre a obra de Emilia Pardo Bazán. É dicir, eu non vexo que exista de principio unha incompatibilidade entre todos estes usos, entre todas estas valencias. Ora ben, nin Emilia Pardo Bazán e o seu feminismo, poñámolo entre aspas ou non, debe servir de desculpa para tapar o que foi o Pazo de Meirás durante 40 anos, e que foi a causa principal pola que se mobilizou a sociedade civil para recuperar o Pazo de Meirás. Non foi para dedicarlo a Pardo Bazán, foi para que aquilo fose un lugar de memoria para estudar o franquismo, amosar as novas xeracións o que foi aquilo, nin tampouco se debe esquecer cal foi a orixe do Pazo de Meirás. Ora ben, o Pazo de Meirás, as torres de Meirás na súa configuración actual teñen moito máis case de Franco que do deseño orixinal de Pardo Bazán, iso tampouco non se esquecer. Hai varias estancias que foron engadidas por Franco, os xardíns non teñen nada a ver co que eran en tempos de Pardo Bazán, hai moitas pezas recolocadas, traídas de outros lugares, como o Pazo de Vendaña, as pías de Moraima, etc. Por tanto, todo iso se debe explicar. Eu penso que aquí o fundamental é conseguir que o Pazo de Meirás non sexa un lugar morto. Hai moitos lugares de memoria que despois non son visitados. Hai moitos memoriais que despois apenas teñen impacto na memoria colectiva. E a nosa pretensión debería ser que o Pazo de Meirás fosse un lugar visitável pois, para excursións de estudantes, para excursión de estudantes de ensino medio, onde se celebren actividades, non só actividades de tipo académico ou cultural, pode ser un lugar tamén maravilloso para concertos, por exemplo, para recuperar todo aquele espazo para a cidadanía, para que o desfruta a cidadanía desada e todo o que queira visitar, non? Penso que todos eses fins son conciliables e ao final eu abogaría por unha solución a que todo o mundo estea un pouco descontente, pero todo o mundo se poida sentir identificado. Que adoitan ser os mellores pactos, as mellores solucións de consenso. A disneylandización é algo que se produce ou que se ten producido sobre todo en Europa do Leste con determinados espazos vencellados aos antigos ditadores comunistas, por exemplo, as dachas de Stalin nalgúns lugares de Rusia ou Xeorxia ou, por exemplo, que é o Palacio de Primavera de Ceausescu, mesmo a súa casa natal, cando as autoridades realmente non queren impoñer un relato crítico, senón que lle dan absoluta prioridade a conseguir ingresos, é dicir, a que sexa un destino turístico. Claro, para que sexa un destino turístico ten que ofrecer morbo. Para que ofrezan morbo, o que compre ofrecer un relato pouco crítico, no que todo o mundo se poida sentir un pouco identificado,
e ofrecer ademais ou dar posibilidades a todo o mundo de facerse os selfies que queiran. Obviamente isto é o que acontece, pois, por exemplo, en Sochi, onde está unha das principais dachas de Stalin, onde teñen incluso manequíns de Stalin de cera ali cos seus, ti podes te facer unha foto pois na mesa de billar onde xogaba Stalin, Nos non queremos obviamente que isto acontece en Meiras. En Europa Occidental normalmente hai outra sensibilidade cara aos lugares de memoria das ditaduras e evítanse este tipo de fenómenos, Que os patróns de sensibilidade, sobre todo moitos turistas extraeuropeos ou non pertencentes ao noso contexto cultural, adoito son diferentes. Entón, dai a necesidade dun esforzo, digamos, de cultura cívica, de educación pedagóxica, e que hai xa, digamos, un suficiente material informativo para evitar o fenómeno do selfie, o fenómeno da banalización dos lugares de memoria. Ora ben, isto podese controlar ata onde se pode controlar. Ti non lle podes quitar os móviles aos visitantes. Ti podes prohibir que os visitantes, ou podes controlar que os visitantes non se fagan posturas, non se fagan selfies, pues, erguendo o brazo en saúdo fascista. Pero non podes controlalo todo, é dicir, non podes ter ali unha tropa de policías ou de guías. Isto, antes ou despois, nas redes sociais aparecen cousas, pues, tamén un pouco inevitable, non? Pero manter isto baixo un control, sobre todo que non sexa, digamos, promovido polas autoridades. Bueno, penso que a pegada do franquismo, a pegada proactiva do franquismo non só será en Galicia, dase en prácticamente todos os territorios, a maior ou menor medida, non? Pero é certo, eu cando moitas veces quería facer algunha brincadeira na clase dicía que o precedente máis directo de Luar, do programa de Gallos, etc., eran os coros e danzas da sección feminina. E había quen se botaba as mãos á cabeza, e digo, non, a lectura da pluralidade que existe aí, da etnicidade, do folclore, é exactamente a mesma. É unha lectura, se queredes, políticamente inocua, por iso tamén é aceptável. Moitos dos plantexamentos que a dereita conservadora, e non só a dereita conservadora, e posfranquista, abrigou o verbo da pluralidade cultural española, tas declaracións de Casado hai 2 días, non? Aí en Soutomaior, pois van nesa liña. Teñen un antecedente moi claro no discurso territorial do franquismo. Entón, o que con ese libro, a versión en castelán que será máis ampla, e sairá o ano que ven, tamén se aprofunda un pouco máis, o que quere demostrar é que, digamos, a configuración da España das autonomías e do que son, digamos, a dinámica de concorrencia etnoterritorial que caracteriza de maneira bastante peculiar a España das autonomías, o franquismo non só foi unha parte reactiva, é dicir, non se trata de que iso era unha ola presión que estaba aí e se destapou cando morreu Franco. E que o franquismo tamén aportou elementos, tamén forneceu de maneira proactiva moitos deses discursos e moitas imaxes das que seguimos a beber hoxe en día, para ben ou para mal, eso é outra cuestión. A ver, do mesmo xeito que é un nacionalismo trivial ou banal, pois tamén existe un regionalismo trivial ou banal, é dicir, que é parte dese mesmo nacionalismo, é dicir, a presunción de que esa nación a que moita xente se refire ou coa que se identifica a través de toda unha serie de detalles da súa socialización, da súa vida cotiá, que asume como algo normal e natural, tamén inclúe, por suposto, unha gradación de identidades do local ao nacional, e que aí tamén entraría o regionalismo. Se queredes un pouco, fago un certo xogo de palabras no capítulo no que fago do regionalismo trivial dos coros e danzas, porque aí, no caso dos coros e danzas, realmente hai algo máis complexo, é dicir, queres arraizar a identidade española a través de identificación co local, e a través de identificación pois, cunha suposta tradición regional inmanente, pero esa tradición non é que este aí e sexa un eido virxe do que pescar e que sempre estivo aí. Hai todo un proceso de escolma e un proceso de elaboración. As propias xefas da sección feminina e a súa sorte de comandos, cátedras ambulantes se chamaban, que por aí recollendo tradicións, despois depurábanas. É dicir, por poñeros un exemplo, claro, así de entrada, ás veces a sección feminina dache sorpresas os repertorios que hai de coros e danzas, que se poden consultar en parte na rede. Por exemplo, pois foron por Olivenza, Badaxoz, nos anos 40 e 50, recolleron cantos populares. E ti dis, home, caramba,
cantos populares que obviamente en principio eran en portugués, ou que ali chaman falar a portuguesa, non? Pero despois entras, clicas, escoitas a canción, resulta que son cancións traducidas ao castelán. Moitas das cancións galegas, porque Galicia foi un dos grandes viveiros, digamos, para este tipo de recolleitas etnográficas, tamén para o cancioneo romanceiro iniciado por Menéndez Pidal, etc. Resulta que as recompiladas pola sección feminina pois non conteñen apenas alusións anticlericais, non hai temas verdes, que eran o 70% do que se cantaba nos fiadeiros, basicamente, non? En fin, meterse co cura e falar de sexo dunha maneira máis ou menos, pois claro, entón o regionalismo trivial fai parte dese nacionalismo banal que tamén quere promover o franquismo. Un dos seus elementos era este, había outros, como era os contidos de educación primaria e secundaria, os referentes que se vendían a través dos medios de comunicación, etc. Normalmente a feminización era unha estrategia paratextual, isto teñen expresado moi ben toda unha serie de autores, para o caso galego, pois Elena Miguélez, xa dentro do século XIX para indicar subordinación. As cualidades femininas son subordinadas, son tan coloridos, son, como dicilo, son ata certo punto un atributo esencial, pero hai o fundamental é o carácter viril, o carácter forte, o carácter guerreiro, o carácter forxador de imperios de Castela. Entón, dende logo, no discurso da pluralidade regional do nacionalismo español, que non comeza co franquismo, que vende moito antes, hai toda unha serie de rexiosas que se lles outorgan cualidades basicamente masculinas e outras as que se outorgan cualidades femininas. Entón, xa sabemos que Castela aí sempre se levabas de gañar o carácter místico, o carácter guerreiro, o carácter forxador de imperios, a súa sobriedade, etc. Os galegos, os asturianos, os andaluces, ás veces os vascos tamén entraban nese estereotipo positivo, non? Pero o resto pois entraba nunha caracterización feminina, melosa, doce, grácil, chamalle X, ¿no? Graciosa. Aí isto vese moi ben tamén en todos os discursos que hai alrededor da pluralidade territorial e alrededor da sección feminina, e igualmente nos discursos alrededor dos sentimentos, ¿no? É dicir, por exemplo, Jiménez Caballero, pois cando escribe sobre Cataluña en 1942, se ven dicir pouco menos que, bueno, te maté porque eras mía, ¿no? E que tiña que matarte para demostrarte o que te quero. É un típico discurso de violencia machista, diríamos hoxe, ¿no? Pero que unha maneira tamén de expresar que eu podo ter sentimentos cara a ti, os teus sentimentos son os que eu consinto, non son válidos. O galla axudase. Outra cousa é que despois os que condicionan máis o debate público, os políticos, esta característica tan hispánica que son os tertulianos de radio e ás veces de televisión, teñan estes plantexamentos que podemos chamar de racionalidade ilustrada en conta, non? Hai moitas veces o que prima son as paixóns, o que prima é o sentimento, en fin, ás veces o que asistimos son a debates amplificados de Twitter, non? Todos sabemos que en Twitter non se pode razoar, aí trátase de eu son disto, eu son daquilo, e usted cale, pois eu afirmo máis, non? Bueno, eu penso que, aínda que os tempos moitas veces non axudan, e aínda que as canles de difusión, a banalización moitas veces do coñecemento e da opinión, pois non sempre axuda, bueno, segue a ser precisa o papel da historia, o papel das ciencias sociais en xeral, precisamente para tentar poñer un pouco de orde e de racionalidade no debate. É difícil por ambas as dúas partes, pero é difícil de maneira moi particular cando unha parte dos contendentes, aqueles que se identifican cun dos nacionalismos en lideira, que será ser o máis forte co español, non recoñecen esa calidade, non recoñecen que son igualmente nacionalistas como calquera outro, que sería, digamos, o primeiro requisito presuposto para atopar solucións dialogadas e consensuadas baseadas na primacía dos valores democráticos, baseadas na primacía da deliberación da vontade popular, non? Neste senso, pois, ás veces son un pouco escéptico, porque, en fin, precisamente, aínda que xa afirmara en varios lugares antes de Suspiros de España, aínda que hai
varios outros autores, algúns tampouco sospeitosos de filo arredismo, como José Álvarez Junco, por poñer un caso, que teñen manifestado claramente que non existe unha grande diferencia entre nacionalismo e patriotismo, porque existe nacionalismo español, pois non deixa de sorprender que periódicamente, cando alguén o afirma outra vez, xurdan reaccións enconadas e moi contrapostas, non? De supoñer que España é a identidade española e o normal, e o resto son desviacións. E son desviacións creadas por intereses espúreos, por unhas administracións interesadas en non se sabe que, como se España estivese aí dende Atapuerca, non? Tamén un produto creado por intereses, tamén un produto creado obviamente por sentimentos, e tamén con toda naturalidade e dignidade todo o mundo se pode sentir tamén español, chinés, uruguayo, catalán ou galego, como queira. Cuestión é respetar o contrario e ter en conta o que opina a maioría, e que haxe unha deliberación baseada en termos racionais, mínimamente racionais. Aí o que pasa que o nacionalismo, non só nacionalismo, case todos os movementos políticos e grandes ideoloxías, sempre apela de maneira moi preferente aos sentimentos, e sempre apela aos símbolos, porque son o que realmente moviliza, son o que realmente leva a xente á rúa, non? Neste senso, eso tamén o vemos nas fluctuacións de mensaxe do propio soberanismo catalán, unha cousa que moitas veces se escreve, outra cousa que despois realmente se utiliza para mobilizar a poboación. Aí é complicado inserir elementos de racionalidade, ainda que antes ou despois o normal é que prevalezan, ou debería ser o normal, non sempre prevalece. Ben, eu penso que os historiadores e historiadoras sempre temos ese complexo de que se non nos leen, que queremos chegar a máis xente, etc. Curiosamente, somos a única ciencia social que se plantexa ese dilema. Os sociólogos, os politólogos, os demógrafos, os historiadores de economía, interesa bastante pouco se lles leo ou non realmente, non? Como moito que queren é chegar a influir nos posicionamentos de élites, xerar estudos de mercado, condicionar estrategias políticas. Nos sempre temos outra aspiración, que de algún xeito que a sociedade coñeza mellor o seu pasado para non repetir os erros do pasado. Moitas veces o de historia magistra vitae, é dicir, que nós os historiadores historiadoras debemos ensinarlle a sociedade por onde ten que ir, é bastante iluso. As sociedades aprenden da historia só ata certo punto, pero no fondo o que fan sempre improvisar como máis ou menos poden, pero sí que é verdad que unha axeitada divulgación histórica o que consegue é que polo menos non se repitan erros de bulto doutras épocas, non? Dito isto, como chegar millor ao corpo social? Bueno, moitas veces os académicos en xeral, e os académicos de historia e académicas de historia en particular, pois obviamente pecamos de academicismo, é dicir, escribimos para iniciados, escribimos para tribunais que nos van xulgar, para comisións que nos van avaliar, e non pensamos nun lector un pouco máis xeral. O que a historia pode chegar, porque para ben ou para mal, pero creo que para ben, a historia normalmente ten unha linguaxe asequible. Non utilizamos un exceso de conceptos, palabrexos, fórmulas matemáticas, etc., que son inasequibles para calquera que queira pasar un rato lendo, non? Nos o que aspiramos tamén é, en certo xeito, entreter. Para iso, o que hai que facer? En algún momento da carreira académica de cada historiador ou historiadora, pois debe plantarse en facer unha reflexión sobre non só que quero dicir, senón como quero dicir. Facelo dunha maneira asequible. Algúnha vez me ten pasado, non digo moitas veces, pero algúnha vez. Cando de encontrarte na parada do autobús a nai ou o pai dun amigo da miña filla, dicir: "Ois, mira, lín o teu libro tal e gustoume". E xente que non é para a historiadora, pois un leva unha certa satisfacción. Isto non é dicir aos alumnos: van ler este libro, non? Iso é moi fácil, o difícil é outro. Pero bueno, solamente como reflexión final, se queredes, non deixa de ser un paradoxo que
tendo eido académico de historia, os historiadores e historiadoras nos ocupamos do pasado, pero cando hai incertidume, cando hai incerteza no presente, normalmente pregúntanos os historiadores. Non lles preguntan os politólogos, non lles preguntan os economistas como será o mundo despois da pandemia. Curiosamente pregúntanos os historiadores ou historiadoras. Por qué? Porque sabemos como se saiu da pandemia ou doutras pandemias noutras épocas. Entón, algo sempre se hai, digamos, os xornalistas, pero tamén a opinión pública en xeral, tamén intúe, bueno, saben que pasou despois da peste negra, saben que pasaba despois das epidemias de cólera, o andazo da gripe española do 18 e 19, algunha idea terán de que pode pasar. Naturalmente, o primeiro que tes que dicir, home, pode pasar, iremos a outros felices anos 20 con Charleston, Cabarés, etc. Pois o millor, pero despois dos anos 20 viñeron os 30 que se caracterizaron por algo moi diferente. Nunca se sabe, pero sí tes unha idea de, en fin, que as sociedades sobreviven, se readaptan e a vida continúa.